El documento está ya elaborado, ahora por delante un largo proceso que bien podría prolongarse más de un año. Así se presentaba esta mañana el nuevo PEXOM. Si non temos este documento feito cos plazos que está programando este goberno municipal, a situación do Concello vai ser moi preocupante e non foi causada polos que agora mesmo ostentamos e durante estes 6 anos o goberno municipal. Concellera y alcalde piden ahora responsabilidad a los vecinos y a la oposición para poder sacar adelante el plan. Yo creo que é fundamental é que, como nesas herencias, nesas familias que teñen que discutir na herencia, saibamos por enriba dos intereses individuales os intereses colectivos, defendendo os legítimos intereses individuales, pensemos no conxunto para que polo camiño non se estrague a herencia de todos, senón que fagamos a mellor distribución de intereses posibles. Primeiro os intereses colectivos e despois os intereses individuales. O Plan Xeral de 2003 preveía, como sempre dixen, un crecemento desmesurado, produto de época de 55.000 vivendas. Non había legislación medioambiental. Non se sabía como se iban a abastecer. Nestes anos, con un traballo enorme do anterior goberno municipal e deste, resolvemos o tema da depuradora. Non podemos ter máis casas que aquelas que podan despois funcionar coa depuración. Entón, ese tope xa está moi marcado. Ben, non podemos ter máis casas que as que podan despois ser servidas por abastecemento. E despois, non podemos ter crecementos que despois non podan sosteñerse cos medios propios do Concello, que son os impostos de todos.